Benvidas e benvidos ao Club de Campo de Ferrol, o escenario do Campeonato de Galicia de Ciclocross 2020. O Club BTT Esmelle encargouse o pasado 27 de decembro da organización da gran cita anual do ciclocross autonómico. Os ciclistas preparábanse no rodete para a última proba do ano no calendario galego. Xornada fría, sen chuvia, pero con moito vento, un circuito no que a dureza e o espectáculo están garantidos. Os juniors encargáronse de abrir o campeonato. Saída sempre moi nerviosa nesta categoría, loitando por acadar a mellor posición posible nos primeiros xiros. Os máis rápidos no treito inicial foron Zoe del Río, Miguel Rodríguez e Ricardo Buba. Os tres descendían xuntos a rampla do paso elevado, pero o gran favorito non agardou o remate da primeira volta para marcharse en solitario. Miguel Rodríguez, do Ponteareas, íase a por outro éxito unha semana despois de adxudicarse a Copa Galicia. Buba, do Coruxo, e del Río, do XSM, tiñan algún atranco nesta subida. Mentres, o defensor do título amosaba fluidez e forza no seu pedaleo. Alternativas entre os perseguidores, del Río recuperara a segunda posición, pero volvía adiantalo Buba, o ciclista que se proclamara campeón galego cadete un ano antes. Poñente a facilidade coa que rodaba Miguel Rodríguez, nun trazado no que apenas había lama, súa diferenza roldaba os 20 segundos respecto a Buba. Del Río quedárase, foi atrapado por Fabián Rodríguez do Caimanes de Betanzos, que acabou facéndose co bronce. Estamos na última volta e esta subida conducía a liña de meta. Con algo máis de medio minuto de vantaxe, presentouse Miguel Rodríguez nos derradeiros metros. O do Ponteareas revalidou con solvencia súa coroa junior. Entraba en escenas cadetes. As corredoras do Avanza asumían o mando estirando o grupo. Traballo en equipo do conxunto do Porriño e tres das súas representantes rodeaban a principal candidata a victoria, a María Filgueiras. Dania Gregores do Ponteareas intentaba non perder contacto, pero de seguido a sensación da temporada pasou ao ataque. Filgueiras do Caimanes de Betanzos deixou atrás a todas as súas rivais. Nin a defensora do título Uxía Soto, nin as súas compañeiras Marta Estevez e Aroa Otero resistiron ao cambio de ritmo de Filgueiras. A vantaxe non paraba de medrar e achegábase o minuto. Soto, unha corredora moi técnica, non podía contrarrestar o ritmo que marcaba a ciclista que lideraba a proba. Terceira e en solitario, Marta Estevez xa sen acompaña de Aroa Otero. Rápida de pernas Filgueiras, invicta esta temporada. Moito nivel ten o ciclocross autonómico nesta categoría. Soto é outra das mellores ciclistas que hai no pelotón estatal, pero en Ferrol tivo que conformarse novamente con ser segunda. De auga, os patos observaban o recital de María Filgueiras, que tamén é unha das grandes promesas do triatlón galego. Triunfo incontestable da representante do Caimanes de Betanzos. Lanzábanse os rapaces cadetes que ian regalar unha das carreiras máis vibrantes do campeonato. Saída explosiva de André Martínez do Avanza, esnaquizando o pelotón ás primeiras de cambio. Tomás Pombo do 3AG respondía ao desafío inicial de Martínez, pero o vencedor da Copa Galicia desta campaña volvía a carga. Este treito tiña que xestionalo a pé, o mesmo que facían Pombo e Héctor García. Os perseguidores sabían que se o do Avanza colla vantaxe ia ser moi difícil volver a atrapalo. Exprimíase o corredor que encabezaba a carreira e o duelo pola victoria ia quedar reducido a un cara a cara con García, o ciclista do Pollo Bike, que ia dar caza a Martínez mentres se mesturaban con corredores juniors. Vigilancia máxima a que se estableceu entre os dous primeiros. O Avanza tiña outra fronte aberta, con Martín Sestelo, que loitaba pola terceira praza con Pombo, e a eles ia unirse outro candidato ao bronce, porque en de atrás chegaba Dani Buba, con mallot do Coruxo. Na última volta, a sorte non acompañou a André Martínez. O do Avanza perdeu unha bota, e mentre solucionou ese contratempo, Héctor García meteu a directa para proclamarse campeón de Galicia. O do Pollo Bike conseguiu unha renda máis que suficiente para afrontar con calma a subida final e festexou no gustándose. Saltou a sorpresa co seu triunfo por diante de André Martínez. Ao terceiro chanzo do caixón subiu Tomás Pombo. Quenda para os Masters, comezando cos 30. Esta rápida saída atragouselle a Miguel Porto do Ponteareas, que conseguiría continuar en carreira. Tamén ia ter problemas no treito inicial o corredor que poñía o seu título en xogo, Andrés Calvete. Aquí xiraba sen problemas, pero a continuación foi Sochan. O Montexalo ia cos cables cruzados despois da súa caída. Foi quen de serenarse e volveu a batalla.
Rubén de Año do Ourense Termal e Roberto Rodríguez do Bicicletas Chinquena abrían oco. Ninguén os puidera seguir e terceiro xa rodaba Calvete no seu último ciclocross como Máster 30. As condicións do circuito do Club de Campo viñanlle como anelo ao dedo o ribadaviense de Año. Quedouse só a fronte desta carreira despois de soltar a Rodríguez, a quen lle pasaba factura a velocidade da primeira volta e era superado por Calvete. O do Chinquena tamén deu por perdida a roda do ciclista do Montexalo, que ia como un foguete, pero se erguía a cabeza podía comprobar que a distancia pro de Año era extremadamente difícil de anular. Coas cores do Ourense Termal, o de Ribadavia, saboreaba a victoria, triunfo e dobrete na temporada galega para Rubén de Año. Continuamos cos Masters, agora aos 50 e 60. Na carreira dos máis expertos, Juan José Saborido saía en cabeza desta curva tan pechada e da súa privilexiada situación abriu gas para poñer terra de por medio. Era o principal favorito despois de vencer nas 3 últimas xornadas da Copa Galicia. Marcial Rodríguez, o defensor do título Máster 50, cambiaba o ritmo para irse na busca de Saborido e levábase con el a Manuel Castro. Golpeara primeiro do Speedcross e quería que o seu ataque inicial fose o definitivo. Ia moi áxil de pernas, pero aquí vai escoller o carril que non era o máis adecuado e viuse metido nun pequeno lío. Saiu del con algún que outro atranco, porén, algo había nesa zona do circuito porque a Marcial aínda lle foi peor. O do que Bici Marci Sport deu cos seus osos no chan. Aproveitaba Castro do Barbanza Bike para poñerse segundo, posición que acabaría recuperando Marcial. A celebración de Juan José Saborido, mentres que nos Máster 60 impúxose constante lestido do Trisquel por diante de Antonio Fernández e José Manuel González. Ouro nos Máster 50 para Saborido. Con ausencias respecto ao que foi a participación habitual na Copa Galicia, comparecían as mulleres Masters. Gustalle a Montserrat Martínez ser a primeira en buscar a aventura en solitario e a do ciclismo llense probou unha vez máis a reacción inmediata de Natalia Raña e de Eva Ortega, que se quedaban soas loitando pola vitoria. A Máster 40 do Corbelo apuraba ao máximo, pero non conseguía soltar a Máster 30 do viciosos Rías Baixas. O duelo entre as dúas estaba servido e os ataques e contraataques sucedíanse. De novo Raña a carga. Este toma e daca non era capaz de sumarse a Máster 30 Montserrat Martínez. Ortega acostuma a ir a máis co paso das voltas e este movimento ia resultar determinante. A pequena diferenza que logrou foi medrando. Subía con facilidade a do vicioso Rías Baixas, que non lle ofrecería oportunidade a Raña de reengancharse a pugna pola victoria absoluta. Triunfo moi traballado da corredora Máster 30. El segundo posto para Raña, primeira Máster 40. Do Corbelo no podio da súa categoría xunto a Mónica Alarcón e a ledicia de Eva Ortega, gañadora absoluta en Máster 30. Para rematar o repaso ás carreiras Máster, a 40. A categoría é case sempre é a máis numerosa no calendario galego. O pelotón tiraba José Rodríguez, máis coñecido como Tami. Os primeiros viraban en ringleira, pero canto máis atrás aumenta o risco de atasco. Tami tiña vía libre e na primeira volta xa non quiso saber nada máis de ninguén. Marchábase o do Norimberg e outro porriñés, Moisés Levoso, do Grupo Deportivo 10, manobraba acompañado por Manuel Armada do Cidade de Santiago e Uxío Canosa dos Esfola Ross. Non daba opción Tami, que durante a Copa Galicia tivera como principais rivais as caídas e os problemas mecánicos. Levoso continuaba levando a batuta entre os perseguidores, pois que estaba a piques de contactar Constantino Muñoz, da grupeta Pan de Zarco. Apertaba os dentes Tami, porque ni moito menos tiña victoria no peto. Por detrás, Levoso guardarase un último cartucho para a volta final e ia recortando diferenzas. Estaba todo por decidir, tamén a terceira praza entre Canosa e Muñoz. Con Tami de por medio todo pode pasar nunha carreira, desta vez no seu camiño cruzáronse os patos do Club de Campo. Situación de alto risco, da que os parrulos saíron indemnes, o igual co ciclista do Norimberg. Triunfo con dedicatoria e moita rabia, segundo terminou Levoso e terceiro Canosa. A carreira junior feminina era Laura Mira contra o bloque do Cambre Renault Caeiro. A do Avanza intentou evitar dende o principio o traballo en equipo das corredoras do conxunto coruñés e únicamente Sofía Álvarez conseguiu aguantarlle o ritmo. Mira era consciente de que nas subidas tiña que marcar diferenzas e cando o terreo picaba para arriba metía unha marcha máis intentando descolgar a unha ciclista tan constante como Álvarez. A do Avanza, campeón de España cadete no 2020, acababa unha mínima vantaxe que non lle permitía tomarse ningún respiro porque a súa perseguidora, a
aferrábase a pelexa polo ouro. A súa perseveranza ofreceulle a posibilidade de colocarse primeira tras o tropezón de Mira. Non o permitiu a gañadora da Copa Galicia, e todo quedaba a expensas do que sucedera na última subida. O título xogouse nesta ascensión. Laura Mira estaba no seu terreo e obtivo uns metros de vantaxe suficientes para erguer os brazos e brindarlle o triunfo ao seu equipo. Segunda posición para Sofía Álvarez e terceira para a súa compañeira no cambre, Sonia Domínguez. En acción, a categoría raíña feminina, a Elite Sub-23. Tiene trabazo viña de arrasar de principio a fin na Copa Galicia e o guión repetiuse no Club de Campo de Ferrol. A XSM e o seu. En a segunda posición situábase Xiana Conde, do Academia Postal Maceda. A marcha imparable da marinense ia ter unha pequena paréntese o quedar enganchada nesta árbore. Mínimo contratempo que non tivo incidencia no desenlace da carreira, porque trabazo contaba cun cómodo colchón de tempo respecto a Conde. A do Maceda non lle concedeu opcións a María Jesús Barros de pugnar por ser segunda, e a incombustible porriñesa do Espol ia colgarse o bronce. O seu primeiro ouro elite, no ano do seu debut na categoría, buscaba o trabazo, que continuaba empregándose a fondo, aínda que a carreira xa estaba decidida. A diferenza entre as dúas primeiras superaría os 3 minutos e medio, nunha clasificación elite idéntica a da Copa Galicia, certame que Trabazo disputou esta campaña íntegramente o renunciar ao seu habitual calendario no estranxeiro por mor da pandemia. Neste contexto da Covid, Xiana Conde volveu a engancharse o ciclocross e ia pechar a temporada cunha medalla de prata. Sacaba a perna Irene Trabazo, concentrada ata os metros finais, cumprindo os seus pronósticos en Ferrol, triunfo da marinense cun tempo de 45 minutos e 58 segundos. Ao final non choveu, pero estaba interesante, había curvas resbaladizas e, bueno, de principio a fin, de menos a máis e intentando superarnos a nós. O Campeonato Autonómico 2020 baixou o pano co prato forte do menú masculino, a carreira Elite Sub-23. Primeira volta frenética cun bombeiro de profesión, Mauro González, actuando de pirómano. O do Salvaterra saiu a bloque e peneirou o grupo cabeceiro ata deixalo en 9 unidades. Que non entrara nesta selección xa non era aspirante ás medallas. Na segunda volta pediu paso Saúl López e o gañador dos dous últimos campeonatos autonómicos de ciclocross soltou a todos os rivais menos a Daniel López. Perseguindo do Maceda e o do Cambre, formabas este cuarteto con Jorge Punzón, David Fernández, Ángel Maneiro e Luis Fernández Oliveira. O electrizante ritmo de inicio comezaba a pasar factura e Saúl López non agardou máis para facer a súa aposta. Antes de alcanzar o ecuador da carreira, Monfortino desfíxose do outro López, do corredor do Cambre. A emoción concentrábase no cuarteto. Punzón e Oliveira pugnaban pola terceira praza elite, mentres que Fernández e Maneiro estabanse xogando o título sub-23. Malia saírse o pé, a falta de 2 voltas, o monfortino Saúl López gozaba de marxe para non ter que arriscar en exceso. Dani López non puido esta vez presentar batalla ata o final. Oliveira tiraba do grupo de 4, no que o avanza contaba con 2 representantes. Punzón do Cosmos e Maneiro do Toxo estaban en inferioridade numérica. Último paso polas escaleiras de Saúl López, vencedores da temporada Copa Galicia, e a segunda posición de Daniel López non corría perigo. Por detrás non había tregua. David Fernández foi o único que non se baixou da bici e aproveitaba o impulso para soltar este pau. Reaccionou Maneiro e chegaban así de igualados a subida ata meta. Diante, con tranquilidade, vencía o elite Saúl López, detendo o reloxo en 47 minutos e 39 segundos, e case co sprint decidiuse o título sub-23 con David Fernández batendo a Ángel Maneiro. A continuación entraba Oliveira. Dende o inicio pois puiden controlar ben, busquei un momento para apretar e intentar atacar e ao final abrí un goco que puiden xestionar hasta o final. Jorge Fernández completou o podio sub-23 e cos 3 primeiros elites despedímonos. Moitas grazas pola súa atención e ata a próxima.